todos e a todas. Hoxe imos a contar o conto de Un gato de Guido van Kensten. Había unha vez un gatiño pequeniño que tiña dúas orellas e un rabo moi finiño. Saiu a pasear e atopouse cun amigo. Era un patiño co pico ben feitinho. Ao día seguinte saiu a correr e correndo tropezou cun loro que se acababa de perder. Ao día seguinte apeteceulle nadar, entonces foi e meteuse no mar. Ali está o señor Calamar. Ao día seguinte súa nai mandoulle á panadería e polo camiño un tucán rouboulle o seu pan. E vou por un camiño, e vou por outro, e se este conto vos gustou, mañá vou por outro. Trátase dun conto que permite xogar ao veo, xa que, a medida que se abre o libro, o gato vaise transformando noutros animais distintos. Para adaptar o conto, creamos unha historia que é a que contamos anteriormente, mantendo as personaxes principais. De feito, para contalo, pois elaboramos estes títeres coas imaxes do conto impresas en cartulina e plastificadas para que así sexan duras. Despois, outra forma de contar pois sería elaborando unha marioneta. Nos elaboramos esta, que é o gato do conto, a personaxe principal. Está feita de fieltro e para rellenar a cabeza e o corazón pois utilizamos algodón. E para simular os bigotes pois empregamos alambre. Para facelo pois tamén se pode utilizar outros materiais, outras telas, como pode ser roupa vella de casa, calcetíns, etc.